Ola, hoxe vamos a entrevistar a Marta Teira, que é campeona mundial de kempo. Vou explicar brevemente o que é o kempo. O kempo é un deporte no que hai máis de 50 formas de lucha. Hai combates a punto, combates continuos, combate con armas, combates no chan, combates de espadas. Vamos a decir algunhas catas. Hai catas a manos vacías, catas con armas. Vamos a decirvos algunha defensa, defensa a manos vacías e defensa con armas. Agora vamos a pasar as preguntas que temos aquí anotadas para Marta Teira. Marta, que se sinte ser campeona mundial? Pois síntese moi ben consigo mesmo. Te gusta algún deporte aparte de kempo? Sí, moito. Natación, porque levo desde os 9 meses. Bastante pronto, non? Sí, porque a miña abuela gustaba moito a natación, entonces aos 9 meses xa sabía nadar. Por que fas kempo e non judo ou karate? Pois porque meu pai sempre leía libros de kempo e cousas así. Entonces eu un día vi un libro, leíno, e gustoume o kempo e dixenlle a meu pai se me podía apuntar. Tes algunha dieta para manterte en forma? Cando é dos campeonatos, pois depende, como este ano, en vez de contarme como se fora de 2009, contarme como se tivera 9 anos, pois sí, porque eran todos máis pequenos que a min. Tes algún entrenamento especial antes de un torneo? Depende do torneo. Se é un torneo mundial, pois sí. Teño un que é así medio fuerte, pero... Cantos campeonatos tes? Medallas teño sobre unhas 60, diplomas sobre uns 50. Alguén te orientou para apuntarte a kempo? Meu pai. Estudiar kempo ven de familia ou és ti a primeira? Ben de familia. Ti fas solamente entrenamento os días que tes entrenamento ou practicas kempo na casa? Practico tamén kempo na casa. Bueno, depende do día. Porque cando hai un campeonato cerca, pois si, entreno todos os días. Pero cando lesos non, para non ir cansada, descansar? Entreno, en vez de 5 días, entrenarei 4 ou 5, pero non moi fuertes. Bueno, pois hasta aquí a entrevista de hoxe. Marta, gracias por asistir. De nada. Espero que vos haya gustado e hasta a próxima. No día de hoxe vamos a entrevistar a Fabricio, que é un neno que estuvo en diferentes países e colexios. Bos días, Fabricio. Bos días. Somos Xavi e José de quinto A e sexto. Queremos che facer unhas preguntas de como foi o cambio de colexio. Como se chamaba o lugar onde vivías? Porto, En cantos países estiveches? Portugal, Inglaterra, España, Noruega e dos veces España. Cantos idiomas falas? Portugués, inglés, español, castellano, catalán e noruego. Tes irmáns cantos e como se chamaban? Tengo 3 hermanos y se llama Gonzalo, Carlos y Alex. Que tal o cambio de colexio? Mal, Por qué? porque estoy muy cansado de cambiar de países a uno y ya me estoy poniendo muy... E por que cambias de colexio? Porque mis padres quieren que hagamos más dinero porque somos pobres y no tenemos ningún dinero. Que é o que máis che gusta deste colexio? Los amigos que tengo aquí son muy buenos y me gustan mucho cuando ellos así hacen cosas conmigo. Gústache a túa nova clase? Sí.
Fixestes moitos amigos? Bueno, por acaso, más o menos. No teu anterior colexio había seleccións como estas? No. Fixestes amigos rápido? Sí. Bueno, gracias, Fabricio, por estar aquí con nós. Pasáchelo ben? Sí. Repetimos algún día? Sí. Vale. Chao. Ola a todos e a todas. Son Michelle. A miña compañera Sabela mais eu vamos a facerlle unha entrevista a Ana Alejandro, que son o alcalde e a alcaldesa de primaria. O noso cole celebra as votacións o 19 de novembro porque foi o día que, grazas a Clara Campoamor, a muller española puido votar. Agora vamos a empezar coa entrevista. Por que te presentaches? Pois eu me presentei para ver se me tocaba ser alcalde, porque sería unha gran ilusión. Cantos votos tiveches? Pois uns 55 votos. Que sentiches cando gañastes? Pois moita emoción saber que a xente te apoia porque cree que vas a facer ben. Pensabas que ias gañar? Non, a verdade. Que tes pensado facer? Pois non estou seguro, ajudarei a Ana ou nos seus proxectos ou farei algo que me pidades. Por que te presentaches? Porque me facía ilusión e quería cambiar cousas do noso cole. Cantos votos tiveches? Tive 96. Pensabas que ibas a gañar? Pois a verdade é que non pensaba moito niso. Eu quería facer os meus cartéis e todo eso e non pensei moito se iba a gañar ou non. Que sentiches cando gañastes? Pois me puxe moi contenta por, como dixo Alejandro, saber que a xente che vota e pois que teñas a oportunidade de ser alcalde ou alcaldesa, para mí importame, é moi importante, non? Que tes pensado facer? Pois xa fixen cousas para a Biblio, estou facendo cousas para o patio, pero aínda está así. E despois o dos niños tamén, estuve facendo unhas cousas para a paz, pero aínda non nos deu tempo a rematar. Ata aquí o programa de hoxe. Esperamos que vos gustara.